Unha muller de 29 anos ingresada en estado crítico tras sufrir un grave accidente no concello de Barro. A moza estaba detida nun stop cando outro vehículo impactou violentamente contra ela. Debido á forza de choque, os bombeiros tiveron que intervir para escarcerala. Foi trasladada de urxencia ao Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo con pronóstico grave. Jessica Méndez faleceu este venres despois de que os servizos médicos fixesen todo o posible para salvala. A Garda Civil detén a un condutor do vehículo que chocou contra Jessica Méndez como presunto autor dun delito de homicidio. O que nun principio parecía un sinistro de tráfico, investígase agora como un asasinato. Un vehículo a 90 km por hora rompeuna por dentro. Non houbo freada nin aviso previo. O corpo de Jessica converteuse na diana dun veciño obsesionado con ela dende que era nena e cunha frase que non deixaba de repetir: ou para min ou para ninguén. Na nosa mesa de hoxe, o catedrático de Psicoloxía Criminal, Jorge Sobral. Como estamos? Moi boas noites. Moi ben, boas noites. E o axente de homicidios da Policía Judicial de Pontevedra, Rubén Penín. Que tal? Moi ben, boas noites. Repites con nós en Expediente Oculto. Benvido de novo, Rubén. Dime, ante que tipo de crime nos encontramos? Bueno, pois un asasinato encuberto cun accidente de tráfico. Certamente un homicidio enmascarado. Imos a coñecer mellor as claves deste caso. Xoves 17 de marzo de 2022, Barro. A mañá transcorre con normalidade. Hai tráfico fluido na Nacional 550 nunha hora na que os desplazamentos empezan a medrar. A imaxe típica dunha xornada como a outra calquera na que a moza Jessica Méndez, aos mandos do seu coche, se detén nun stop, esperando o momento para incorporarse á estrada principal, cando algo interfire no devir da mañá. Un impacto lateral, seco, violento, no centro do lado esquerdo do seu vehículo. Tan forte que o turismo de Jessica sae despedido máis de 15 metros, coa rapaza no seu interior. Jessica queda atrapada. Tras os minutos de silencio que seguen ao golpe, chegan os primeiros servizos de emerxencias. A condutora é escarcerada e trasladada ao Hospital de Vigo cun fío de vida. No outro vehículo viaxa un home que presenta lesións leves e que sae do coche polo seu pé. Está tranquilo, incluso camiña polo lugar mentres a axuda empeza a chegar. Trátase dun tramo recto, amplo, con boa visibilidade. E hai un detalle que os alerta. Non hai marcas de freada nin rastro de manobras de evasión. Cos vehículos aínda inmovilizados chegan ao lugar o mozo e o irmán de Jessica. Desesperados polo acontecido, non dubidan en trasladarlles aos gardas unha sospeita cargada de razóns. Teñen a certeza de que o ocorrido non foi un accidente. Jessica non supera as feridas e falece no hospital. E o sinal de stop onde se detivo por última vez convértese na escena dun crime na que calquera vestixio pode ser vital. Os investigadores actívanse e revisan posicións, distancias, tempos. Temen que o paso das horas complique a reconstrución exacta do ocorrido. Teñen diante unha morte e dúas posibles respostas moi distintas: accidente ou homicidio. As imaxes desa colisión son realmente estremecedoras. Jessica saleu xurxo daquel coche con un fío de vida. Sí, prácticamente morreu alí, porque as súas feridas eran de tal gravidade que ás poucas horas morreu no hospital. O primeiro que fixeron os axentes en chegar foi atender, lóxicamente, a vítima, pero tamén lle botaron ollo a unha persoa que estaba deambulando pola zona e que era o conductor do outro vehículo, que saíu ferido pero leve, non? Claro, o que pasa nestes casos é que os primeiros axentes que chegan o que se trata é, primeiro, asegurar a zona, intentar salvar as vidas dos que están implicados e logo empezar a saber un pouco que o que estaba acontecendo ou que era o que podía pasar. Os axentes non coñecen a ningún dos dous, saber quen era ela, saber quen era el, se tiñan algunha relación, non tiñan algunha relación, e aí é onde, nada máis chegar ao lugar do accidente, xa tendes aí un primeiro apoio que é aos familiares dela, non? Sí, no sitio atopábanse tanto o irmán dela como a súa parexa actual, entón xa informaron os axentes de tráfico que non era un accidente, sino que puido haber sido provocado, perdón, porque a súa
anteriormente esta persoa había acosado nunha ocasión a vítima. Estamos falando do conductor do coche que impacta contra Jessica, pero antes incluso de que a súa familia chegase a ese lugar, nos primeiros intres, se pareceme relevante remarcalo, porque a persoa que impacta contra ela baixase do coche, pero nen a socorre, nen chama emerxencias. Ten que esperar a que se deteñan outros conductores para que empecen, bueno, pois a marcar o 112 e que atendan a esa rapaza. Eso é normal nun accidente así, Jorge? Home, evidentemente non é normal. O que pasa é que é bastante característico dun patrón como do que estamos a falar. Isto metía unha fantasía con esa muller, unha fantasía que era recurrente. Primeiro acosouna, despois vixiouna e despois atacouna. E simplemente nese momento a súa resposta é misión cumplida. A miña fantasía homicida, que é unha fantasía de posesión, de propiedade de algo que nin siquiera chegou a ter. Porque moitas veces nos asesinatos machistas de exparellas ou cando alguén se sinte rexeitado é máis comprensible a fantasía esa de posesión de propiedade, pero que neste caso esa fantasía foi anticipada. Pero nestos primeiros intres, esa persoa que bateu contra Jessica negaba coñecela e o que fixeron os primeiros cidadáns en chegar foi empezar a rebuscar na súa documentación, na guantera, a ver se encontraban algo e o que encontraron foi o teléfono dun taller, verdad, Suso? Sí, porque claro, Jessica nese momento non tiña nome, chamaron a este taller, preguntaron, aí foi cando lles deron o nome de Jessica, pero é que o conductor que bateu contra ela dicía que non a coñecía. Pero sabía perfectamente quen era. Jessica era unha veciña súa de apenas 100 metros da súa casa, unha muller que dende nena se soubo perseguida. Enverducido e barro, moita xente coñecía polo diminutivo agarimoso Jessie. Tiña 29 anos e era desas rapazas currantas. Traballaba nunha tenda de roupa e estaba nun momento vital no que se sentía asentada, realizada co seu día a día, feliz co que estaba por vir. As persoas que a querían falaban dela con tenrura, unha muller alegre, cariñosa, próxima. Debúxana como unha moza cun futuro por descubrir, desas presenzas que fan casa e fan grupo. Por iso, cando a súa vida se apagou de golpe, o que queda non é só a noticia, queda o baleiro. A carraxe polo roubo dunha vida chea de proxectos e plans que xa nunca se cumprirán.